E así chegamos a 1996. E de novo, John Romero e John Carmack fan un novo motor, un novo xogo, desta vez en 3D real, en 360 grados, podes mirar hacia todas as direccións, e fixeron o Quake. A ambientación é medieval, a contorna é escura, a atmósfera é misteriosa e envolvente. Hai alguén que define como, vou no ler, estética bizarra, combinación do terror Lovecraftiano, arquitectura gótica medieval e descarnada ciencia ficción industrial. E de novo, que dicir da banda sonora de Nine Inch Nails, que máis era un dos tipos de munición que tiñan algunhas armas do xogo. Escoitad esta maravilla. Para o común dos mortais, pasar o xogo levaba semanas, pero había por aí algúns mataos que pasaban todo en 7 minutos. O Quake e Doom foron dos primeiros xogos dos que se fixeron speedruns, é dicir, a ver quen acaba antes o xogo. Para iso tiñas que aproveitar todos os atallos secretos e sobre todo o que chamamos Rocket Jump. E o Rocket Jump consistía en disparar ao chan cun lanzafoguetes e ao mesmo tempo que saltas. Entón, a explosión facíache conseguir maior altura a costa da túa propia saúde, da túa propia vida. Foi un movimento moi meme, posiblemente os creadores non se lles pasou pola cabeza que xente pudese facer eso para ganar altura e chegar a sitios os que non chegaría de outra forma, pero as primeiras xogadoras que se ocorreu facelo popularizárono e convertiuse nun movimento recurrente despois en moitos outros xogos deste tipo. O Quake tivo tamén un modo multixogador moi competitivo que ademais consolidou as LAN parties e as competicións. Dou lugar ademais á creación de clans de xogadores que iban precisamente ás competicións xuntos para enfrentarse a outros clans. A aparición do Quake e todos estes novos xogos en 3D, de repente todos os xogos se querían facer en 3D como se non existise outra cousa, provocou que medrase moito a demanda de tarxetas gráficas máis potentes. Con isto empezou tamén unha gran competición entre os fabricantes de tarxetas gráficas por ver quen sacaba a mellor tarxeta con unha aceleración gráfica propia. Isto impulsou non só o mundo dos PCs, tamén axudou a que as videoconsolas empezasen a meter tarxetas con aceleración 3D. Entón isto fixo que os ordenadores puidesen chegar a ser moi superiores ás consolas para os videoxogos, a costa de pagar unha pasta polas tarxetas gráficas ou polas tarxetas de son, incluso por vos ratos e vos teclados. Fixadevos que daquela as consolas non eran capaces de mover un xogo como o Doom, a pesar de que o Doom non requería un PC demasiado potente. Era máis ben polo tipo de tecnoloxía de tarxeta gráfica que implementaban os PCs e que implementaban as consolas. A primeira consola que conseguiu mover o Doom foi a primeira PlayStation, que xa era de sétima xeración, co cal costoulles un pouco. No momento que apareceron as gráficas xa non. Chegou un momento no que prácticamente eran equivalentes ordenadores e PCs. Sempre os PCs podían ser superiores, por isto que dicía de que podías meter unha pasta nas tarxetas gráficas, pero digamos que a partir deste momento xa foron bastante parellos os PCs e as consolas, pois hasta hoxe.
que prácticamente todos os xogos potentes saen, a menos que sexan exclusivos de PlayStation ou de Xbox, soen sair tamén para PC. Pasa un ano e o Quake evoluciona o Quake 2. O motor gráfico mellorou de volta, pero xa nin a historia, que non era medieval, senón a cousa de zombies futuristas e robots e tal, nin o ambiente, nin o modo de xogo dun xogador eran o mismo. De feito, o modo de xogador a mí non me gustaba. Pero sí que o modo multixogador foi un éxito total, e xa se non estaba, que xa estaba, xa consolidou as competicións e as LAN parties e todo isto, e todos os modos de xogo. E ademais introduciu por fin as partidas por internet. Iban mal, aquí tiñamos unhas conexións a internet terribles, era imposible xogar por internet, porque xa solo para descargar unha foto en boa calidade xa tardabas ás veces un minuto, e para descargar unha canción do Napster, que hoxe en día descargas en 3 segundos ou menos, daquela necesitabas pois toda unha capa millón. Este xogo foi sen dúbida o máis xogado en rede nos tempos do cibercafé de Rianxo. Montábamos ali unhas batallas terribles, saúdos a todos os que xogabades, que recordo. E despois do Quake 2 veu o Quake 3. Este xa era só para xogar en modo arena, é dicir, con todos os xogadores, que podían ser xogadores reais ou bots, e xa viña preparadísimo para xogar en internet. Aquí xa tiñamos unhas conexións máis decentes e podíamos empezar a xogar por internet. E temos que agradecerlle moitísimo a ID Software que os motores, tanto do Doom, tamén, do Doom, do Quake 2 e do Quake 3, foron liberados. É dicir, fixéronse software libre. Todo o mundo puido collelos e utilizalos para os seus propios xogos e programas. E no mesmo ano que o Quake 3 apareceu un novo xogo cun novo motor boísimo que se chamaba Unreal. Un xogo de, atención, Epic Games. E o motor chamábase Unreal Engine, que perfeccionaron dende aquela e aínda hoxe segue sendo un dos motores principais que se utilizan para facer moitísimos dos videoxogos que hai hoxe en día. Por exemplo, Fortnite. Prisoners 327 is given. You have entered a restricted area. Teño agora tamén que falar dos mods. Os mods eran moi comuns, eran modificacións que se facían aos xogos que cambiaban ou ben creaban novos modos de xogo, incorporaban novos personaxes, novas armas, pero moitos xogos actuais saíron de ideas que apareceron como mods de outros xogos que xa existían.
Un destes mods para o xogo Half-Life, que era un xogo similar ao Quake, que utilizaba o seu motor, pero moi modificado, tamén foi un dos grandes xogos de todos os tempos, deu lugar ao Half-Life Counter-Strike, máis coñecido como simplemente Counter-Strike, porque este xogo introduciu un modo competitivo por equipos. Uns atacan e outros defenden nunha partida asimétrica, desigual, con distintos obxectivos, pois de baixas ou de control dunha zona. E do Counter-Strike houve moitas secuelas tamén. Isto de que un mod dese lugar a un novo xogo foi un fenómeno que se repetiu moitas veces no futuro. Habémolo de ver cando vexamos outro tipo de xogos. A partir de aquí, houve moitísimos xogos first person shooter, FPS, ata o aburrimento. Cada ano saían uns cuantos. Cada un mellor que anterior, e máis espectacular que anterior, e con máis sangre e violencia, con bichos máis grandes e con máis cousas movéndose. Hasta unha saturación. Eu aquí realmente prácticamente non xoguei a ningún. Entón, seguro que os coñecedes vos bastante máis, pero vou mencionar algúns deles. Por exemplo, o Heretic e o Hexen, dos que xa falei, 1994 e 1995, o Half-Life de 1998, que ademais demostrou un pouco a capacidade para contar unha historia que tiveron os FPS. Team Fortress, en 1999, ten unha secuela moderna de 2007, que introduciu os equipos con roles diferentes. Pois hai un médico, un enxeñeiro, un espía. Están tamén o Medal of Honor, que primeiro saiu en 1999, ten como 1000 secuelas. O Turok, o Delta Force, o GoldenEye 007, que era do 97, saiu para Nintendo, foi posiblemente, xunto co Doom para PlayStation, o primeiro xogo FPS para unha específico para unha consola, porque creo que iso saiu en Nintendo. Despois do Unreal veu o Unreal Tournament, pensado para xogar en internet, en modo multixogador, xa en 1999. Despois viñeron os Battlefield, o primeiro foi en 1942, que é o do ano 2002, que tiña, aparte de roles, médico, artilleiro, etc., dous equipos de 32 xogadores. Tivo moitísimas secuelas, hasta 13 secuelas, hoxe en día saen secuelas do Battlefield, e foi a partir deste punto no que xa todos o resto dos xogos apareceron tanto en PC como en consola. Xa as consolas tiñan un poderío considerable, e os PCs, se invertías na tarxeta gráfica, tamén podías chegar a mover os xogos máis potentes. Vou continuar ca lista de FPS. Podemos mencionar o Halo en 2003, o Call of Duty tamén en 2003, que tivo como 23 secuelas. O Doom 3. Crysis e as súas secuelas. O Quake 4. Here. Un novo Wolfenstein en 2009. Overwatch, un xogo de Blizzard de 2016, que, combina un FPS que combina distintos personaxes diferentes entre eles, con distintas habilidades, distintas capacidades, distintos modos de disparo, é dicir, un xogo totalmente asimétrico, moi no estilo de Blizzard. Point is lost, and you can't have it. Teleporter located. The enemy teleporter is destroyed. We must teleport.
E no medio desta tolería teño que destacar os poucos que saíron en software libre, que foron Three, two, one, begin! E tras anos de secuela tras secuela de Dooms, de Quake, de Half-Life, de Calls of Duty, de Halo, de Battlefields, nunha competición de ver quen facía todo máis espectacular, máis grande, con máis explosións, máis sonidos e máis cousas, pasan máis ou menos 15 anos e chegamos ao gran novo fenómeno, que é o Battle Royale. O Battle Royale sai precisamente dun mod, dunha modificación de outro xogo anterior que se desenvolve a idea do Battle Royale, que era unha película xaponesa do ano 2000 que iba precisamente deso, 100 xogadores que soltan nunha illa e só pode quedar un. Estilo xogos da fame, que veo algo máis tarde. E entón, o PlayerUnknown's Battlegrounds, que saiu en 2017, desenvolve esta idea de xogo. E moi pouco tempo despois, o Fortnite, que era inicialmente un xogo que iba de outra cousa, de supervivencia a zombies, e tamén sacou a súa versión do Battle Royale, pero ollo, tanto o PlayerUnknown's como o Fortnite non son FPS, non son xogos de disparo en primeira persoa, porque ti non estás vendo que ve o xogador, sino que ves desde detrás del, pois como no GTA e como en algúns outros xogos que saíron deste tipo. O PUBG, por exemplo, sí que che permite poñelo en modo de primeira persoa. É unha pena que o Fortnite non o permita, por menos para min. Pero que o que cambia nestes xogos con respecto aos últimos 15 anos? Bueno, pois o primeiro é o xogo por internet, que xa é a forma de xogar. Antes tiñamos que levar os ordenadores a casa dos amigos, agora non, conectámonos a distancia e falamos. Segundo, a socialización. O mesmo, non temos que ir a casa de ninguén, podemos ter vida social a través, pois, igual que de outras redes sociais, pois, dos propios xogos. De feito, non ten moito sentido quedar no mesmo sitio que outra persoa para xogar, porque, entre outras cousas, estás comendo largo de banda da wifi ou de internet. E, por último, a multitud de plataformas para que saian algúns xogos. Por exemplo, o Fortnite está disponible para todo: móvil, tablet, Switch, PlayStation, PC, Xbox, e aparte permitindo xogar xuntos a todos os xogadores destas plataformas distintas, o que fai que sexa, desde logo, un éxito. E por último, a forma de gañar diñeiro. Agora moitos destes xogos son gratuitos, ti non compras o xogo, pero o que fan é incorporar un sistema de microtransaccións, de compras dentro da aplicación, moi similar, por exemplo, aos xogos dos móviles, nos que podes pagar pois para comprar niveis, acabar antes de facer as cousas, comprar melloras, é dicir, chámase Pay to Win, paga para gañar. O curioso do Fortnite e do PUBG
é que ti non pagas para ser mellor, nin para ter cousas mellores, non. Pagas simplemente para ter diferentes estéticas, como que se compra unha prenda de vestir ou un complemento, podes comprar apariencias para os personaxes e bailes. É dicir, o Fortnite vende bailes para que os personaxes bailen. E diredes vos, quen vai pagar por un vestido ou por un baile? Para ter un baile, quen paga por eso? O máis fascinante é que funciona. É como levar roupa de marca, é o que che distingue dos demais. Dás a ver os teus gustos e o teu poderío económico, ou de teus pais. Mentras que non influe para nada no xogo. O xogo igual de xusto para todos, leves o que leves posto. Non pagas para ser mellor no xogo. Pagas por estética, por marca, por aire. Tamén é certo que se aforras cartos do xogo podes chegar a mercar o que queiras, pero pagando máis fácil. E quen lle pode dicir que non a este baile? Rick Astley. Ou estou tocando a guitarra como angustiano. Quen lle pode dicir que non é? Por favor. Bueno, para este vídeo centreime sobre todo nos FPS. Vou no deixar aquí e vou no deixar o resto de xogos de PC para un segundo vídeo para continuar.